estás bailando mal o Saturday Night e non o sabes. Ou mellor dito, o baile do Saturday Night está mal. Imos tentar explicar por qué na versión máis musical do razonamento. Saúdos e Gordillo. Hai que saudar a xente de todo isto. Poñedevos en situación. Estades nunha boda ou en Ani Novo e soa o Saturday Night de Whitfield. Ben, hai unha coreografía que unhas cantas persoas lembran, pero vedes que hai algún punto que as coreografías non casan. Hai como unha especie de tensión, unha especie de discusión non verbal de... Hai algo que pasa aí. Hai algo que non pasa cando estás, por exemplo, facendo o ASRG ou a Macarena. Porque, por exemplo, tanto no ASRG como na Macarena sabes cando reenganchar. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena, ahue. E volves a repetir. Claro, estos son bailes que son cíclicos, quero decir, repite unha serie de compases e reenganchas cando a música cho pide. Macarena, Macarena, aue, e volvemos a comezar outra vez. ASRG o mesmo, cada vez que hai un ASRG, ja, de GBS, Nova, Majavian, de WDP, que igual esta parte do final non o sabes, pero en reenganchas outra vez no. ASRG, ja, GBG, eso está ben. Entón, claro, isto máis ou menos as cancións pídenche, sobre todo estas que son coreografías que hai que andar repetindo, no retroso en caso de ASRG, en Macarena toda a canción, pois non hai problema. Que pasa no Saturday Night? Quero que fagamos un pequeno experimento. Eu quero que agora, axúdame que poñedas nos comentarios cal é o vosso resultado. Se tedes o móvil na man, apoiadeo, por favor, non o tiredes. Quero que me indiquedes en que número vos pide o corpo facer este momento de reiniciar a coreografía. Saturday Night, sabes que empeza con... non? Vale. Hasta aí creo que ben, non? Sí. Entón, quero que me digades, vamos poñer a canción, e en que número, dos que van a aparecer por aquí na pantalla, vos pide que iso. Así que imos facer o experimento. 1, 2, 3. Saturday night, I feel the air is getting hot. Like you, baby. I'll make you mine, you know I'll take you to the top. Creo que xa, non? Xa pediche, non? Vale. En que número foi? Agora é unha cousa moi aventurada pola miña parte, porque na miña teoría creo que moita da xente que estaredes vendo isto responderíades 16, xa que cada 16 pulsos repites a melodía de na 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 e volve a comenzar na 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 na, cambiando a letra, unha dice Saturday Night e outra non sei, It's Party Time ou algo así, non sei que di, en fin. Espero que isto sexa o que vos está pasando. Algúna xente que igual fixo máis ben, en vez de contar, fixo mentalmente a coreografía, pode que en vez de 16 vos dese 20, e aquí está a cousa. A cousa é que, musicalmente, o tema pide unha coreografía de 16 pulsos, como por exemplo Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo te da la alegría Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Oe, e outra vez, pum. Sería un de 16 pulsos. Que isto sería irnos outra cousa tola. A de Macarena realmente en Estados Unidos é con 8 movimentos en vez de con 16, pero porque van ao doble de lento, entón encaixa. Outro día. Entón, Saturday Night, realmente, musicalmente o que che pide, se vamos a facer unha coreografía que imos repetir todo o tempo, estou parando de facer a coreografía nese punto en concreto porque aí é onde veñen os caos nas bodas. Ese é o momento crítico. Entón, hai que ir ás fontes. Imos ver que pasa na coreografía tal como se facía en varias actuacións de televisión, pois cando saiu a canción, aí no 93, 94, por diversas teles de Europa adiante, iba Whitfield, iba cun corpo de baile e pasaba isto. A ver agora. Vale, hai que dicir que hai un que se perde. Ben. E teria que comenzar agora. Non, hai 4 pulsiños máis que anda de coreografía. O sea, que está facendo é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, palma. E comezamos outra vez, cando xa levamos 20, comezamos.
De feito, fixadevos, quedémonos na cousa. Estaban facendo unha coreografía de 20 pulsos cando a melodía ten 16 pulsos. Entón, que pasa? Que vas descadrando a melodía e vedes que cada vez o este vai movido na frase. Entón, en vez de empezar no na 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 na, empeza na despois. Que é o que vai pasar agora? Fixadevos. Non miredes o da dereita, mirade o da esquerda, que o da dereita pérdese porque fixades que hai un que di non pode ser así. E aquí vai todo o tempo mal. Vedes que ahora fan aquí que non cadra nada, porque sería agora tan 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 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Porque ves, cada 16 comeza a frase. 12, 15, 16. Esta cadra, mira, esta cadra ben. Pero vais a salir agora. Non, ainda están co saltito para atrás. Non se pode facer así. Isto, claro, isto logo causa os dramas nas bodas. Vamos ver outra do mesmo ano. Que van comezar con os bailes. Sobran pasos. Isto é 1994, que din, é 20 pasos, non somos bailaríns, isto vai a 20 pasos. Como en algún momento cadra, pois ben. Pero nas bodas, a tentación é que cada 16 pulsos, como ten que ser, ou cada 8, se contades a metade. Entón, eu digo, eu normalmente nas bodas que fago? Así, en algún momento meto palmada. É así, o sea, meto a palmada igual, o sea, aquí hai un caos, hai. Entón, eu son unha persoa moi pouco asertiva. A única cousa que son asertiva é intentar cadrar esta coreografía en 16 nas bodas. O sea, a xente acaba seguíndome. Digo, non, eu isto, cara así, non. É así o Saturday Night. Que pasa? Que o corpo nos pide 16 porque é o seu. Non estamos facendo rock progresivo como para facer coreografías de 20 pulsos. Logo vas ver, por exemplo, en 2008, que facían? E claro, xa olvidaron porque que non tiña sentido. Por certo, eso é Carlos Amado. Carlos Amado, o que está aí na Turga. Aquí pasa algo. Aquí sí que intenta cadrar de 16. Fan como un salto e xa volven. Vale. Non, fan os pasos, non fan o molinete, fan para baixo. Aquí, en vez de facer muíño, fan os pasos. O sea, claro, o que tens que facer é, se queres manter os tipos de movimentos, desde cargar 4 pulsos, que pode ser, neste caso, carga un muñete, que son 1, 2, son 4, cargan un muñete, non, fan un muñete, e fan pum e un chimpo e algo raro. É que é un caos, entón claro, na memoria sí que todo o mundo ten na memoria de que hai este movimento, cos brazos non para outro, hai o de facer aquí, mira o dedo como o vira, hai o de facer un muño para baixo, para arriba, para baixo, hai de pasiño para adelante, para atrás, e hai o de pegar chimpos e xirarse, que leva 4 e unha palmada. O sea, 3 chimpos e unha palmada. Pero é que non entran. Entón hai un caos para intentar meter todo iso no que é. Que pasa? Que a solución que é? Sacrificar algo diso, como acabamos de ver. Nestes non fan un muño para baixo e para arriba, quitas 4, cadra. Creo que logo tamén fan unha cousa rara pero cadra, porque é o que ten que ser no mundo que vivimos nun mundo de orde que hai que ter. Que pasa? Que logo cada un acórdase como pode. Estos lembrabanse daquela maneira. Vas a unha convención en Reino Unido, e que pasa? En Reino Unido bailando a Macarena. Por que bailan a Macarena? Bueno, en fin. Que pasou? Que Saturday Night contou con versións ou con remixes. Un deles, que igual este momento xa que empezase a desagradable este vídeo, de King Africa. Non vou entrar na analizada de King Africa, vai un pouco máis lenta, e no retrouso fusila directamente a versión de Wakefield.
Vemos que fan aí na coreografía. Molinete. Correcto. Manteñen a original, quero dicir, que vai desfasada, fan 20. Porque agora terían ainda que estar facendo. Vedes, tería que estar empezando, van xa con 8 pulsos de retraso. Aquí editaron algo que non cadra. Ignorade aquí en África dando moita cousiña. E aquí nin cadra. O sea, non cadra. Están en teoría respetando Están en teoría respetando a original, a coreografía original, e non cadra. Que pasa? Que en África, nun alarde de creatividade sen límites como lle caracteriza, hai un momento da canción no que vai explicando os pasos. E claro, os pasos que son 20. Son 20 pulsos, digamos. Entón, que pasa? Que peta? A canción peta e di, estáme sobrando, estou intentando cantar os pasos, pero non me cadra. Aí é cando choca. Entón, aquí un momento imos ver este. ¡El paso de baile! Derecha, derecha, izquierda, izquierda, gira, gira, gira y gira, abajo, abajo, arriba, arriba, cadera, cadera, mueve y mueve, pa'lante, pa' atrás, pa'lante, pa' atrás. Derecha, derecha, izquierda, izquierda, gira, gira, gira y gira, abajo, abajo, arriba. Aí pasou algo raro. Cadera, cadera, mueve y mueve, pa'lante, pa' atrás. Ostras, e que pasa, armonía é como que ralentizan, porque din, pero teño que deixar este acorde un pouco máis porque senón non podo volver a entrar onde é. E claro, que pasa? Bueno, aí xa empeza a berrar sábado. Imos contar cantos mini pasos dá aquí. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. O sea, lévano, como lles queda incómodo, en vez de deixar 20, fan hasta 24. O sea, deixan ata que sexa 24 porque cadra un poquinho mellor facelo cada 24 que cada 20. O sea, aí dentro do que cabe, sempre mellor facer cada 8, 16, 24, 32 que en 12, en 20, en 28, porque sería 4, 8 máis 4, me de 8, 8. Se de 8 en 8, pode sumar de 8 en 8, mellor. Entón, claro, aquí xa está pasando algo. Aquí a xente tense que dar conta que aquí pasa algo. E pensei que había unha solución, o que chegara unha solución a Aitana, porque Aitana sacou este verán a The Last Babies, que outra vez fusilando o Saturday Night para unha xeración que non tiva sorte de coñecer. Non pasa nada, Pitbull xa fixo antes. E, perdón agora tamén por lo desagradable, porque do que atopei imaxes é de Longueiro. Entón, ides ver cal é a solución da Aitana. Non digo que sexa oficial, porque a min, a verdade é que o paso máis icónico para min é o... Entón, imos ver que o que vai facer ela é que quita estes de aquí. Entón empeza directamente xa aquí, entón saen 16. Saen 16, hai palmada, que a palmada antes de comezar o seguinte está guai, porque en plan, xente, que empezamos outra vez, e con a palmada en plan, que non sabemos como se baila, pero palmada de toque chavara. É un pouco iso. Entón, imos ver como vai Aitana, pero ides ver que acabo de comentar. Venga, vale. Ides ver que vos acabo de comentar. 3, 4, saltos, palma. E claro, cadra en 16, perfecto, non hai confusión. Que pasa? Que nos cargamos isto, e que moita xente, obviamente, como aparte como comeza o baile, pois seguiría xerando confusión, pero que é a solución que chegou a Aitana. Pero estamos aquí cun problema, diría casi unha situación de estado, unha emerxencia de estado, que non se está a tratar. A verdade, pois, quería compartir con vos iso, tamén por facervos un pouco entender sentiche de certa incomodidade nas bodas cando son esta canción, porque creo que sí, creo que non é o mesmo que cando poñen a Macarena, que cando poñen a Sketchup, que cando poñen incluso o Gangnam Style, que eso, o Gangnam Style é unha cousa fastidiadísima, pero vas tirando e sabes que o Gangnam Style aquí cadra. No, pero noutro non sabes cando cadra no Saturday Night. Sabes cando queres que cadre, pero realmente a xente que sabe os pasos di hai cortocircuito. Oxe xa vedes que vou cortocircuito. Así que nada, se che serviu isto de algo para darte conta dunha cousa, dunha frustración, de algo que igual che está perturbando na cabeza, pois que saibas que pode deberse a isto, e se che gustou a explicación ou entendiches algo da explicación, deixanos aí un like, e tamén se queres suscribirte para máis contido, con moita calma, que vou sacando vídeos con moita calma, desde xaneiro que vamos a sacar.
para estar pendente, pois se me ocurre unha cousa ou trama que reavivar da vosa infancia musical ou adolescencia ou calquera idade na que bailaredes o Saturday Night. E nada máis, saúdos de Iago Gordillo e a comer. Estou xa moito mellor. Chao, chao, chao.